Marcadores da xornada na terceira galega: Pontevedra 2, Negreira 0, Barbadas 3, Ordes 0, Deportivo B 2, Boiro 2, Rápido de Bouzas 1, Somozas 2, Alondras 2, Dorneda 0, Betanzos 1, Choco 2, Aspontes 2, Racing Vilalbés 0, Laracha 0, Grixoa 1, Bertamiráns 2, Cultural Areas 0, el 0-0 entre Cerceda e Arousa. Non gañou ningún dos tres primeiros clasificados, curioso, Tito. Bueno, Tenían partidos complicados. Sí, día. Sí, o Boiro, por exemplo, mira a Begondo, aínda que haya, o sea, esa diferencia sempre difícil, o Cerceda con Boa Arousa, e Ordes, a mí yo sí que foi o que deu a sorpresa máis grande, con, no por perder en Barradas, que puede ser, pero sí por la diferencia que foi. Sí. Esto que sí quiere decir, Luis, seguramente que imos ter emoción ata o final. Sí, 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 porque está todo muy comprimido, todo muy igualado, seguramente equipos que están fora de esos postos de privilegio, Pontevedra, Deportivo B, pues reaccionarán en algún momento. Comenzamos repasando que fixo o Boiro no seu partido, que como decía Tito, era muy complicado en Abegondo ante o Deportivo B, finalmente un punto para cada equipo. Reaccionou o Fabril diante dun Boiro que, malia non facer o seu mellor xogo, conseguiu levar un punto de Abegondo. Foron os locais os que saíron o terreo de xogo con máis ansia aos 5 minutos do encontro. Iago Beceiro inauguraba o marcador con este lanzamento dende fora da área que sorprendía a Ian Mackay e se coaba polo recuncho no que penduran as arañas. Co 1-0 no marcador, os brancoazuis dominaban o encontro e chegaban con máis facilidade á área rival, pero foron cedendo o control. Os boirenses non baixaron os brazos e, co tempo cumprido, Anxo non erraba o enviar o esférico ao fondo da rede logo dun pase dende a banda o que non chega Rubén Márquez. Tras o descanso, Dani Iglesias primeiro e Romai despois volvían a avisar das intencións locais, aínda que sería Remeseiro quen adiantaba de novo a un Fabril que ofrecía a súa mellor cara. Mais os de Boiro, sabendo que se xogaban o liderado, non escatimaban en perigosas ofensivas que no minuto 78 establecían o 2-2 no marcador con este tanto a medias entre Cardeñosa e Uroso. Non vou as mellores sensacións do que fixo o seu equipo sobre o terreno do xogo. Creo que houve partidos que estuvemos mellor, que non concedemos tantas ocasións de gol, que fomos un equipo moito máis serio en ese aspecto. A mellor tamén son por virtude do rival, non só por defectos nosos, pero ainda así nos fixeron varias ocasións de gol. O do liderado é o de menos. Vamos, ya el otro día en órdenes, el equipo estuvo bien, ¿eh? Jugó bien, parece que, bueno, pues ciertos lances del juego pues te ponen el marcador en contra. Y después, bueno, pues también no estamos nosotros siendo afortunados, ¿no? A la hora de tomar decisiones en el terreno de juego, que ya te digo, nos cuestan a veces los partidos, pero también nunca hablo ni hablé la temporada pasada, pero esta temporada los árbitros nos están haciendo mucho daño. Os últimos minutos do encontro foron de vertixe, con ocasións moi claras para ambos equipos que non se conformaban co reparto de puntos nun encontro que rematou cunha tangana por mor deste encontronazo entre Romai e Pedro e que rematou cos dous xogadores expulsados. Empate do Boiro, tamén empate neste caso a cero entre o Cerceda e Arousa, esa forte derrota que quizáis é o que máis sorprende a sufrida en Barbadás e que comentábamos antes, sí. Por parte de Ordes, non? Sí, sobre todo porque además Ordes creo que daba muy poquillos goles encaixados, 11 me parece. Es un equipo que no está. Que tiene como seña de identidad esa fortaleza defensiva. Puede perder, pero es difícil ver que encaixe tres goles. Bueno, creo que fueron dos de saques de esquina y un de falta, fueron todos de balón parado. Pero bueno, este primeiro que foi además en propia porta, marcado por Antonio. Únicamente recibirá 10 goles, no sí, que levamos de temporada. Sí. No minuto 36 chegaba ese primeiro tanto, outro de córner de Hugo García, xusto antes do descanso, terceiro gol, lamentablemente non o temos, un problema técnico impide que vexamos o gol que marcaba Martín Fernández para o terceiro tanto do Barbadás ante Ordes. Seguimos o repaso desta terceira galega co triunfo do Aspontes sobre o Racing Vilalbés, un Aspontes que, ollo, se coloca moi arriba tamén, cuarto clasificado, que gañou grazas aos goles de Chote de David Amado. Pouco a pouco, sin facer moito ruido, vai sacando os partidos. Manolo, a seus equipos, sempre les imprime moita seriedade, moita disciplina. E ao final, sempre son equipos moi competitivos. Competitivo quere ser o Pontevedra, un Pontevedra que pouco a pouco tamén se achega. Agora está quinto na clasificación, cústalle, pero bueno, hoxe acabou gañando en Pasarón por 2-0 ao Negreira. O primeiro logo dese gran lanzamento de córner de David Feito que remata Richi. Pois aí como toca Richi, moi preto da portería, verdade, moi dentro da área pequena. Sei que fora gol olímpico. Sí, pero non, chega a tocar Richi nesa acción. E Moreira
incorporándose desde o medio do campo, chegaba aí para rematar ese 2-0, minuto 9 da segunda metade. Repasamos agora o acontecido no partido entre o Betanzos e o Choco, onde se producía o feito destacable de que ia estrearse Pablo Couñago co Choco. A verdade é que, bueno, un xogador como él, coa súa trayectoria, co seu bagaxe, bueno, que quera rematar, ou me imagino que estará esperando un pouco o mercado de inverno para o Choco, creo que é un verdadeiro luxo, non? É que onde se vai estar mellor que na terceira galega, Luis? Viña de Hong Kong, o salto desde que chía o Choco, pois máis ou menos a CH a teñen. Pois vemos o acontecido neste triunfo do Choco no día da estrela, nada máis e nada menos, de Pablo Couñago. Vitoria con remontada para o Choco de Redondela no campo dos García Hermanos por 2-1 nun partido onde os dous equipos repartiron os tempos. O Betanzos comezou a primeira parte con ocasións e presionando moi adiantado. Os mellores minutos do Choco coincidiron cun gol anulado ao debutante Pablo Couñago por unha falta previa pitada sobre o número 11 do equipo local. Enseguida volveu o Betanzos a coller as rendas e no 43 Tomi marcaba o gol do equipo local. No segundo tempo cambiaron as tornas e chegaron os goles da remontada do Choco. Lucas empatou no minuto 22 e Albert deulle a victoria ao visitante no 39. Dobre alegría para o Choco, que ademais da victoria contou coa fichaxe de Pablo Couñago. Contento de regresar ao equipo da súa vila despois de pasar por varios equipos españóis, ingleses e pola Liga Asiática. Contento porque bueno, por voltar a casa, por xogar no equipo do povo, por estar cos amigos, por xogar ao fútbol, que, ao fin e ao cabo, é o que máis nos gusta, non? O adestrador do Choco tamén se mostraba confiado respecto á temporada coa nova incorporación, bota de ouro no Mundial Sub-20 de Nixeria, a pesar de que recoñeceu que non exhibiran o seu mellor xogo. A primeira parte peor da temporada do Club Deportivo Choco non era moi difícil melloralo. Tampouco xogamos na outro mundo, as cousas como son o campo tampouco axudaba moito, estaba moi blando, se levantaba moito a erva, pero bueno, non creo que sirva como excusa. Vitoria injusta, as cousas como son. Somos amigos desde a infancia, nos conocemos desde que tiñamos 4 ou 5 aniños, vivíamos porta con porta, foi moi fácil convencelo. El puxo toda a súa parte, quería, eu non lle metí impresión ninguna, foi el o que decidiu que era o momento xa de xogar no Club Deportivo Choco, e pois mira, pois hai que aproveitalo, o tempo que este, darlle a benveida, claro. O Rápido de Bouzas segue a un punto de descenso despois de perder esta tarde na casa ante os Somozas por 1-2. Os bouzenses suman a súa cuarta derrota, todo o contrario dos Somozas, que nas últimas xornadas só apañou unha. O primeiro gol dos visitantes chegaba un minuto antes do descanso, Baleato era o encargado de inaugurar o marcador. Xa na segunda metade o Bouzas, con algúns cambios no seu 11, como a entrada do canteirán Miki, que debutaba co primeiro equipo, tentaba tímidamente achegarse á portería defendida por Abraham. Pero Somozas non se veu abaixo, o contrario, tentou no unha e outra vez para seguir aumentando a súa renda goleadora. O segundo gol chegaba tras un saque de banda e era obra de Eber. Importante para nós, viñamos de perder na casa e unha vitória importante nun campo sempre difícil aquí en Bouzas, contentos, non? Penso que importante e merecida tamén a vitória. O gol do Bouzas viña demasiado tarde no tempo de desconto, cando xa non había capacidade de reacción. O seu autor foi Nando. Nos duele porque perder sempre te duele, pero eu creo que non tenemos que ver máis allá. Eran 3 puntos en juego que non hemos sido capaces de conseguirlos. Empezar a trabajar para la siguiente. O Bouzas segue sen reaccionar e manténse na zona baixa da tabua e a un punto do descenso. O Somozas, pola contra, colocase de sétimo. Imos con máis cousas desta xornada, por exemplo, a primeira victoria do Grixoa. Vai seguir de pecha cancelas, pero conseguiu gañar finalmente ante o Laracha e iso que sufría esa expulsión no minuto 87, pero no último suspiro, esta xogada ia propiciar o solitario tanto do partido. Último minuto, Laracha 0, Grixoa 1, gol de Losada. Aí está a acción, pouco menos o Grixoa conseguía, pois iso, o primeiro triunfo da temporada. Repasamos tamén o acontecido no encontro entre o Bertamiráns e o Cultural Areas. Atención, porque o Bertamiráns, que sufriu unha expulsión nada máis comezalo o partido, foi expulsado Adán, pois a pesar disso conseguiu gañar por 2-0. O primeiro de Chema no minuto 34 e
o segundo de Otero, xa no segundo tempo, no minuto 72 de partido. Saben que cun xogador menos tamén se poden gañar partidos. Neste caso, fixo o Berta Miráns. Bueno, pois seguro que moitos de vostedes estánse a preguntar por que non está Gustavo Varela, por que segue aquí Luis Timiraos con toda a segunda vez e a terceira. Que pasou con Gustavo, Luis? Hai que felicitarlo, non? Hai que felicitarlo tanto a él como a nosa compañeira Blanca Moreira, porque tiveron o seu segundo fillo, Leo, Leo Varela Moreira, un irmanciño para Noel. Para Noel. E agardemos que crezca nun mundo mellor que este. Bueno, seguro que sí, hai que ser optimistas, son títulos. Es que es optimista muy trascendental, de Ibrahimovic y tal, pero bueno. Hoy importante en este caso. Sí. As felicitaciones, enhorabuena, de parte de todo equipo de deportes, de toda redacción, dos técnicos, de todo mundo, para Gustavo y para Blanca. Y ahora, a clasificación de tercera. Así están las cosas, Coboiro líder con 32 puntos, 31 para Cerceda, 30 para Ordes, 29 ten... O As Pontes, aí están eses 4 equipos con punto de diferencia entre cada un deles. E logo, Pontevedra e Choco teñen 26. O Somozas 25, Arousa 24, Deportivo B 21 puntos. 20 para o Barbadas, Berta Miráns 19, Larache, Racemil Alves 18 puntos, Alondras 17, Dorneda 15, Rápido de Bouzas 14 puntos, temos en descenso a Negreira con 13, Betanzos e Areas con 11 e o Grixoa, que sea ese primeiro triunfo que conseguía, vai quedar de pecha cancelas con 9 puntos. Tempo para...